Un tema no foco. A clonación. Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra. Benvidas e benvidos a este podcast. Hoxe imos falar sobre a clonación reproductiva, cun enfoque moi completo. Somos Teresa, Joana, Lorena e Uxía, e cada unha de nós vai explicar en profundidade unha parte deste tema. Vou comezar explicando que é exactamente a clonación reprodutiva e como funciona. A clonación reprodutiva é unha técnica que permite crear un organismo xenéticamente idéntico a outro, é dicir, cun ADN exactamente igual. Isto significa que o novo ser terá a mesma información xenética que o organismo original, aínda que non necesariamente a mesma personalidade. O método máis utilizado é transferencia nuclear de células somáticas. Primeiro extraese unha célula dun organismo adulto, por exemplo, da pel, e a partir dela obtense o núcleo. Despois utilízase un óvulo ao que se lle elimina o seu propio núcleo, quedando sen información xenética. A continuación, introdúcese nese óvulo o núcleo da célula adulta. Unha vez feito isto, aplícanse estímulos eléctricos que fan que o óvulo comece a dividirse, como se fose un embrión normal. Así, fórmase un embrión que se implanta nun útero ata dar lugar a un novo individuo. Un exemplo moi coñecido é o da abella Dolly, no ano 1996, que foi o primeiro mamífero clonado a partir dunha célula adulta. Este experimento foi moi importante porque demostrou que as células diferenciadas poden volver a un estado inicial. Tamén é importante diferenciar entre clonación artificial e natural. Por exemplo, os xemelgos idénticos son un caso de clonación natural, xa que comparten o mesmo ADN sin intervención humana. Eu vou explicar con moita máis profundidade os usos da clonación reprodutiva. Un dos usos máis importantes é a conservación de especies en perigo de extinción. A clonación permite recuperar individuos dunha especie a partir de células conservadas. Por exemplo, xa se intentou clonar animais extinguidos recentemente ou especies moi ameazadas. Non obstante, isto non resolve problemas como a destrución do hábitat, o cambio climático ou a caza furtiva. Na gandaría, a clonación úsase para copiar animais con características moi valiosas, con alta produción de leite, crecemento rápido ou resistencia a enfermidades. Isto pode facer a produción moito máis eficiente, pero tamén reduce as diversidade xenética, o que pode ser perigoso a longo prazo. Outro uso moi importante é na investigación científica. Ao ter organismos xenéticamente idénticos, os científicos poden estudar enfermidades con moita máis precisión, xa que eliminan as diferenzas xenéticas entre individuos. Isto é moi útil para probar medicamentos e tratamentos. Ademais, existe a clonación terapéutica, que non busca crear un ser completo, senón células nai. Estas células poden transformarse en diferentes tecidos, como músculo, pelo ou neuronas. Isto abre a porta a tratamentos para enfermidades como Parkinson ou Alzheimer ou lesións medulares. Tamén se está investigando o uso da clonación para producir órganos compatibles para trasplantes. Isto podería evitar o rexeitamento do sistema inmunitario. Outro punto interesante é a preservación xenética. Os científicos poden guardar células de animais ou plantas para o futuro, creando bancos xenéticos que permiten recuperar especies ou características importantes. Porén, a clonación humana está prohibida en moitos países debido aos riscos e ás cuestións éticas. Ademais, a tecnoloxía aínda non é suficientemente segura nin eficiente. En resumo, a clonación ten moitas aplicacións útiles, pero tamén limitacións importantes. Agora vou explicar en profundidade os riscos da clonación reprodutiva. Un dos principais problemas é a baixa taxa de éxito. En moitos experimentos, só unha pequena porcentaxe dos embrións chega a desenvolverse completamente. Isto significa que se necesitan moitos intentos, o que supón un problema ético e científico. Moitos embrións presentan fallos no desenvolvemento desde etapas moi iniciais. Isto ocorre porque o proceso de reprogramación do ADN non sempre funciona correctamente. O núcleo dunha célula adulta ten que volver atrás e comportarse como unha célula embrionaria, e isto é moi complexo. Os animais clonados poden presentar malformacións, problemas respiratorios, defectos no sistema inmunitario ou fallos nos órganos. Algúns tamén teñen maior risco de enfermidades. Outro problema importante é o envellecemento prematuro. Isto está relacionado cos telómeros, que son estruturas que protexen o ADN. Nas células adultas, os telómeros xa están acurtados e isto pode transmitirse ao clon. Tamén hai riscos durante o embarazo, tanto para a nai como para o embrión. Moitos embarazos de clones non chegan ao termo ou presentan complicacións. Ademais, hai problemas epixenéticos. Isto significa que, aínda que o ADN sexa o mesmo, os xenes non sempre se activan ou desactivan correctamente, o que afecta ao desenvolvemento. No caso de humanos, tamén habería riscos psicolóxicos. Un clon podería sentir presión por parecerse á persoa orixinal ou ter problemas de identidade. Por todo isto, a clonación reprodutiva considérase actualmente pouco segura e non está preparada para aplicarse en humanos.
Eu vou profundizar moito máis nos dilemas éticos da clonación. A clonación humana xera moitas preguntas fundamentais. Unha das máis importantes é a identidade persoal. Aínda que un clon teña o mesmo ADN, non sería a mesma persoa. Xa que a personalidade tamén depende da educación e das experiencias. Outro problema é a posibilidade de deshumanización. Se crean persoas mediante clonación, poderían ser vistas como produtos ou obxectos, o que sería unha grave falta de respecto á dignidade humana. Tamén existe o risco de uso indebido. Por exemplo, a clonación podería empregarse cos fins pouco éticos, como crear individuos para obter órganos ou para fins experimentais. A desigualdade social é outro tema clave. Se esta tecnoloxía fose moi cara, só estaría ao alcance das persoas ricas, aumentando as diferenzas sociais. Ademais, hai cuestións legais complexas. Quen sería os pais dun clon? Tería os mesmos dereitos? Como se regularía a súa identidade legal? Desde o punto de vista relixioso, moitas persoas consideran que a clonación vai contra as leis naturais ou morais. Por outra banda, tamén hai argumentos a favor. A clonación podería axudar as persoas con problemas de fertilidade, permitir evitar enfermidades xenéticas ou contribuir ao avance da medicina. Desde a filosofía, moitos expertos destacan que o importante non é só o ADN, senón a liberdade e experiencia individual de cada persoa. En resumo, a clonación non é só unha cuestión científica, sen tamén ética, social e legal. Obríganos a pensar ata onde queremos que chegue a ciencia. A clonación reproductiva é un tema complexo que mestura ciencia, ética e sociedade. A clonación reproductiva é un tema complexo que mestura ciencia, ética e sociedade. E agora deixámosvos unha pregunta. Se fose totalmente segura, estaríades a favor? Grazas por escoitarnos. Ata o próximo episodio. Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra. Para máis programas de Espazo Aberto, visita as nosas redes.